Do 7 ao 16 de xuño terá lugar en Vilagarcía a 10ª ruta Concurso de Tapas por Vilagarcía de Estapa Vilagarcía, organizada pola Itubi. Nesta edición participarán 12 establecementos e a oferta de tapas é moi variada. Este ano somos 12 locales, nos cales pois temos un pouco unha oferta super variada, desde peixe hasta carnes, hasta encurtidos, temos de todo un pouco. Seguimos co mismo das outras edicións, como me repito, por cousa dos sorteos que facemos con premios para un pouco para que a xente se anime a chegarse aos locales e ver a oferta gastronómica que temos todos, non? Os clientes só necesitan o selo de 4 locais para optar aos diferentes premios. Os prezos tampouco cambian con respecto á pasada edición e varían entre os 2,5 e os 4 euros. O custo descende os 2 días do tapeador. Co botellín e máis a tapa estamos en 3,50 e cos viños en 4 euros. Facemos un día do tapeador, dous concretamente, martes 11 e mércores 12, donde baixamos un pouquiño o precio. Estamos baixando, un 50 céntimos en viño, 30 céntimos en tapa sin bebida e tapa co quinto. O Concello tamén colabora neste concurso, segundo os seus ediles, para fomentar ao sector que máis riqueza xera na localidade. Porque somos conscientes de que a maior actividade económica do Concello son os servicios, e dentro dos servicios a hostelería. Entonces, todo o que sea fomentar, digamos, ao sector que digamos máis riqueza proporciona aos nosos veciños, o Concello non pode máis que estar aí apoiando. Entonces, felicitalos, seguindo contar con noso apoio e animar aos vilagarciáns e aos visitantes que disfruten de todas estas tapas que se lle ofrecen. O evento completarase cun taller de cociña e co tradicional concurso de tiraxe de cañas. A Asociación de Hosteleiros espera vender máis de 800 tapas.